Non máis bágoas. Por sentir medo. Por non sentirte libre. Por palabras que non mereces. Por unha patada. Non máis bágoas. Por quedarte nun lugar que non te fai feliz. Por sacrificar os teus soños. Por perder a túa autoestima nun proceso tan duro. Non máis bágoas. Por sentir que das máis do que recibes. Pola dor de sentirte invisible. Por desculparte cando non fixeche nada malo. Por soportar o silencio cando necesitas respostas. Porque podes pedir axuda. Porque os teus están contigo. Porque podes vivir sen medo. Na loita contra a violencia de xénero. Non estás soa! Hai saída. 016. Teléfono contra a violencia de xénero.